Máis de 1.400 desaloxados, 12 vítimas mortais e máis de 20 persoas coas que aínda non se puido contactar. É o resultado dun dos incendios máis mortíferos do século, de gran virulencia e que avanzou a 100 metros por minuto. Durante a noite, a situación foi relativamente mellor polo cambio no tempo. Saúdos, que tal? Boas tardes. Seguen sendo horas moi complicadas en Almería, onde os equipos de extinción loitan contra o lume moi virulento. Nuño Alonso. Segundo os últimos datos, as hectáreas calcinadas superan xa 6.600. O lume continúa avanzando cara a fronte noroeste do seu perímetro. Con todo, as autoridades salientan que as condicións meteorolóxicas melloraron nas últimas horas con respecto á xornada de onte e, polo tanto, abriuse unha ventá de oportunidade para tratar de combater as lapas. Iso sí, esa ventá de oportunidade durará ata as 4 da tarde, polo que os medios teñen que aproveitar estes momentos antes de que se volva a levantar o vento. Sí, aquí en Galicia agora mesmo activada esa alerta laranxa por treboadas que se anuncian para as próximas horas, que arrancarán dentro do centro da provincia da Coruña, que se estenderán cara ao norte e cara á zona de Pontevedra. Tamén alerta amarela por chuvias e por calor intenso nas zonas de Pontevedra e do interior da provincia de Lugo. Non podemos estar conforme con esta proposta que fai o Goberno de España e aumenta a nosa preocupación con estas propostas que se fixeron, como saben, e se pactaron de costas a vontade das comunidades autónomas. No telexornal entramos no backstage de Casas Novas para coñecer todo o traballo que hai detrás dun campeonato do mundo de hípica. Unha ardua planificación que implica e move moita xente de diferentes sectores. Vamos con los tres. Si aparecemos por aquí a las 6:30 de la mañana, 7 de la mañana, hay más movimiento incluso que ahora mismo. Es un no parar, hay equipos de todo tipo, de producción, de marketing, de comunicación, de restauración. Hoxe festivo local en Pontevedra celébrase unha das romerías máis multitudinarias, o San Bieitiño de Lérez, declarada de interese turístico de Galicia. Moitos veñen para asistir ás misas, hai moitas programadas ao longo da xornada, pola mañá e tamén pola tarde, e outros simplemente para gozar dunha romería típica galega. Milagrero, como di a canción, ¿eh? Y sí, tengo mucha fe. Sempre que lle pido as cousas, sempre me concede. Entonces, claro, teño sempre ese... Como me concede, pois quero volver outro ano máis e dolle as gracias por permitirme volver un ano máis. Comezamos co incendio de Los Gallardos. Durante toda a noite, 500 efectivos loitaron contra o lume sen descanso. Un incendio cunhas condicións extremas que deixa, polo momento, 12 vítimas mortais. Buscamos a última hora en directo nesa zona con Nuño Alonso. Si, nestes intres son eses 500 efectivos de todas as administracións os que traballan sobre o terreo para combater o lume. Tamén máis de 20 medios aéreos que concentran os seus traballos nese flanco noroeste do perímetro do lume, que o que avanza con maior virulencia e maior velocidade. Con todo, queren aproveitar estes intres de mellores condicións meteorolóxicas ata as 4 da tarde, cando se rematará a ventá de oportunidade que salientaban as autoridades para combater as lapas. Me continuaba esta noite sen descanso. Máis de 500 efectivos por terra intentaban conter o avance das lapas. O traballo dos equipos de extinción permitía reabrir o tráfico de madrugada ás 7. A mellora das condicións meteorolóxicas abre a posibilidade de atacar por primeira vez o lume. Hasta ahora nos habían simplemente permitido trabajar en defensa. Tenemos viento muy débil, 2 kilómetros por hora, una humedad relativa en torno al 50% y, por tanto, es la primera vez que se nos abre una ventana de oportunidad, ¿no? Un incendio que deixa máis de 1.400 persoas desaloxadas. Que non se respiraba en condiciones. Y entonces hemos venido y nada más que venirnos nosotros, pues ya estaba allí el fuego. Varios amigos ingleses que conocen que están afectados las casas. Ya las casas se han quemado. Hemos tenido que dormir esta noche en el hospital, mi compañera y yo, y esta mañana hemos venido aquí. Estaba perdido. Estaba ya que no podía más y me ha guiado hasta aquí y nos han alojado aquí. Hola, buenas noches. No se preocupe, estoy con su hermana, que estamos aquí tranquilas.
Son voluntarios da Cruz Vermella intentando calmar os familiares e axudar as víctimas do lume que deixaron atrás todos sen saber que van a topar. Algunas personas apoyo sanitario que se les está prestando, pero el apoyo emocional que van a necesitar ahora y en los próximos días hasta que olviden un poco la pesadilla que están viviendo. En medio do pesadelo, a emoción dos reencontros. No pudimos volver y ya pues desde el jueves desalojados. A Garda Civil detivo esta noite 2 persoas por desobedecer as ordes de desaloxo e regresar a unha zona de risco. Fundamental que los ciudadanos atiendan a esas instrucciones que se dan desde las autoridades, porque es la manera de protegerse, de proteger sus vidas. Por agora son 12 os falecidos. Este era o momento no que as mostras biolóxicas chegaban a Madrid para intentar avanzar na súa identificación. Hai 23 persoas sen localizar, aínda que só 7 denuncias por desaparición. Otros son llamadas telefónicas de familiares que quieren contactar con lo suyo. Posible que muchas de esas 7 personas cuya desaparición está denunciada coincidan con los 12 fallecidos que todavía no han sido identificados. Os feridos máis graves permanecen no Hospital Virgen del Rocío de Sevilla. Unha das principais características deste lume está a ser a súa violencia. Chegou a avanzar ata 100 metros por minuto en determinados momentos. Isto débese á orografía da zona que está afectando, moi escarpada e con moita vexetación seca que actúa como combustible para as lapas. A orixe do incidente está a ser investigada, aínda que as primeiras hipóteses apuntan a que un cable de tendido eléctrico caeu sobre unha gavia. Cos medios de extinción traballando aínda sobre o terreo nos Gallardos, Almería e cun lume convertido xa no máis grave dos últimos 20 anos en canto a vítimas mortais, continua a investigación sobre a orixe das lapas. Garda Civil e Xunta de Andalucía apuntaban provisionalmente cara a caída dun cable do tendido eléctrico sobre a Estrada Nacional, que logo ocasionou un incendio que acabou espallándose. Dende a rede eléctrica das compañías suministradoras aseguran que a instalación non é da súa propiedade, polo que continúan as pescudas para determinar a responsabilidade dun lume que deixou arestora unha dúcia de vítimas. Por outra banda, o conselleiro andaluz de Presidencia, Antonio Sanz, referiuse hoxe no posto de mando avanzado a polémica pola decisión de non activar o ESALER, o sistema de alertas masivas a través dos teléfonos móviles, e asegurou que se debeu a criterios técnicos e a que o seu uso xeraría danos irreparables e confusión á poboación. Había que trasladar mensajes a la población que en un caso era confinamiento, en otro caso, en otra zona de la población era evacuación, y en otros casos era otro tipo de evacuación e incluso las vías de evacuación eran distintas. Como no se puede disgregar y no se puede diferenciar la zona con el ESALER, lo que ocurre es que gente que tenía que haberse evacuado hubiera recibido mensajes de confinamiento. Mentres Félix Bolaños, ministro da Presidencia, que tamén visitou o centro avanzado, evitou a polémica. Creo que son decisiones que se adoptan desde criterios técnicos y yo no tengo una opinión que pueda ni desautorizar esa decisión ni siquiera cuestionarla. Yo creo que no es el momento ahora de que entremos en esas dinámicas, sino que creo que es el momento de la cooperación institucional, que todas las instituciones estemos de la mano. O representante do Executivo Central falou da virulencia deste tipo de lumes forestais e indicou que no dos Gallardos as lapas chegaron a avanzar a 100 metros por minuto. Entre as vítimas mortais deste incendio hai varios cidadáns británicos. Almería é un dos destinos habituais de veraneo e tamén de residencia para milleiros deles. Como se está a recibir a noticia ali? María Sabarís. Conmoción, pero tamén cautela á espera da confirmación oficial da identidade das vítimas. Polo momento, o goberno non confirmou que se trate de cidadáns británicos, pero moitos medios apuntan xa a esa posibilidade, entre outras cousas, por ese detalle de que o vehículo onde foron atopados tiña o volante no lado dereito. A prensa británica está a seguir moi de preto a evolución da traxedia que está a conmocionar o país porque o sur de España é un dos destinos de vacacións favoritos dos británicos nesta época do ano e porque Almería é unha das provincias españolas cun maior número de residentes do Reino Unido. O incendio non só deixou vítimas, senón tamén máis dun milleiro de desaloxados que tiveron que deixar as súas vivendas diante do avance imparable das lapas, pero que deu cunha nova demostración de solidaridade da veciñanza. Só no polideportivo da Garrucha, un dos principais municipios afectados, tiveron que atender nas instalacións municipais 50 persoas, cifra que quedou pequena a medida que o lume se achegaba á poboación. Nunhas horas, a cifra de persoas desaloxadas aumentou a 300, pero a colaboración dos concellos veciños e de moitos voluntarios axudaron unha vez máis a solventar a situación. Se volcó el municipio entero, grandes empresas, Mercadona, Pérez Gasquet, trajeron cámaras frigoríficas de camiones, hielo, agua, alimentos, ventiladores, en fin, allá se volcó Garrucha,
se volcó Garrucha solidariamente con esta tragedia y salimos del paso bastante airosos. Pois, ante a situación en Almería, Feijóo deixou hoxe a un lado as críticas polos casos de presunta corrupción que afectan ao goberno, PSOE e a contorna de Pedro Sánchez. O presidente do PP quixo transmitir todo o seu afecto e solidaridade ás víctimas e o seu agradecemento aos servizos de emerxencia. Con un recuerdo emocionado por las víctimas del terrible incendio de Almería y para sus familias. Dar las gracias a quienes desde el servicio público se juegan la vida todos los días para salvar la vida de los demás. Ben, este incendio súmase aos xa registrados en España no que levamos deste 2026, que non son poucos, ollo. Nos primeiros 6 meses do ano houbo máis de 300 lumes que calcinaron máis de 50.000 hectáreas e seguimos sumando cos múltiples lumes destes días. Estas cifras sitúanos como o país de Europa que máis incendios contabiliza este ano e representa, ollo, o 40% do terreo queimado do continente. Ben, despois imos volver coa situación que se está producindo en Almería con ese incendio en Los Gallardos e con noso compañeiro en directo Nuño Alonso. Pero agora cambiamos de asunto e imos coa política, porque a Xunta rexeita o borrador do novo modelo de financiamento autonómico que o Goberno Central enviou onte ás comunidades. Critica o trato desigual con respecto a Cataluña e lamenta o pouco peso que se lle dá a Galicia en relación á súa poboación e tamén á súa relevancia económica. A cuantía que lle corresponde a Galicia é un 2,4% do total. Niso é o que valora o Goberno de España as necesidades adicionais de financiamento da Comunidade Autónoma de Galicia, unhas necesidades e un financiamento moi insuficiente, tendo en conta que Galicia supón o 6,4% da poboación asustada ou o 6% do PIB das comunidades de regime xeral. Dende Cataluña, o líder de Esquerra, Oriol Junqueras, reivindica o papel do seu partido no novo modelo de financiamento autonómico. Esquerra Republicana demuestra su utilidad también en el ámbito de la conquista de un mejor sistema de financiación para hospitales, escuelas y para el conjunto de nuestra sociedad. Ana Pontón anunciou hoxe que o BNG vai poñer en marcha iniciativas para aumentar o autogoberno e pelexar por un novo estatus político de nación. A líder dos nacionalistas considera que para isto é necesario que o BNG siga gañando apoio electoral, implicando a toda a sociedade. Estamos convencidos e convencidas no BNG que só poderemos avanzar e desenvolver todo o potencial que ten o noso país con capacidade real de decisión. E tamén temos claro que se o BNG segue gañando apoio social e electoral, poderemos facelo implicando o conxunto da sociedade. A nova líder de Sumar avanza que Yolanda Díaz se manterá como referente do movemento, aínda que xa non forme parte da dirección. A vicepresidenta segunda do Goberno dimitiu como coordinadora do seu partido tras a desfeita nas eleccións europeas hai 2 anos. Segundo asegurou a propia Díaz, tampouco será a candidata de Sumar nas próximas xerais. Na Merca, en Ourense, o Partido Popular de Galicia rendeulle unha homenaxe a Miguel Ángel Blanco, 29 anos despois do seu asasinato a mans de membros da ETA. Aquí no cemiterio de Faramontaos, onde descansan os seus restos mortais, trasladarnos aquí 10 anos despois do crime para evitar os constantes ataques á súa tumba. Nesa homenaxe estiveron, entre outros, a secretaria xeral do Partido Popular de Galicia. E un motorista de 20 anos faleceu en Vilalba. Sucedeu preto das 10:30 da noite. Por causas que se descoñecen, a moto que conducía foise fora da vía na rúa Plácido Peña e acabou batendo contra un muro. Os servizos médicos tentaron reanimalo, pero desgraciadamente non o conseguiron. E outro atropelo mortal en Madrid. Falece un mozo de 17 anos ao ser alcanzado por un vehículo na autovía A1. Os equipos sanitarios desplazados a tu lugar tan só puderon certificar o seu falecemento. A Garda Civil está a investigar as causas do sinistro. É desartellado un grupo dedicado a roubar motos en Barcelona. Nestas imaxes que ven, vese como operaban seleccionando as motocicletas, desactivando a xeolocalización e subíndoas a unha furgoneta. Os Mossos de Escuadra detiveron 2 persoas que cometeran ata 16 furtos. Esta mañá retomouse en Redondela a buscada muller de 75 anos que desapareceu en Vigo o 29 de xuño. O rastrexo céntrase nos lugares próximos a onde o seu móvil foi localizado por última vez. Ás 10 da mañá comezaba unha nova xornada de busca da muller de 75 anos veciña de Vigo que desapareceu o día 29 de xuño. Saíu da súa casa no barrio do Calvario para dar un paseo e non regresou.
A muller, que ten principios de Alzheimer, foi captada polas cámaras de seguridade camiñando por Rande en dirección a Redondela. Pasa dirección Redondela por Rande. Esa es la única constatación física y las declaraciones de aquí de una vecina, pero es esa misma tarde también, la del lunes, el fatídico lunes. Aquí, na aldea de Padrón, no concello de Redondela, foi onde os repetidores de telefonía situaron o seu móvil por última vez. O rastrexo céntrase hoxe na zona dos Valos, en Espereira. Se tuvo que agazapar o caer en algún lado, evidentemente. Eso no, porque que puedes estar 3 días andando y ya es bastante. Y entonces ya desde hace muchos días lo que estamos es buscando pues cualquier recuncho, una casa abandonada, una finca, un galpón. A familia da desaparecida quéixase da tardanza en activarse o dispositivo oficial de busca. El lunes pataleamos un poquito ahí en comisaría y pues por la tarde pues sí, bueno, ya empiezan a acercarse, pero estamos hablando de una semana después que, bueno, son muchas horas, muchos días. No dispositivo de busca participan alrededor de 50 voluntarios e efectivos da Policía Nacional. En o plano internacional, en Venezuela as autoridades aumentan a máis de 4.000 o número de falecidos polo terremoto dobre. Nas últimas horas, un sismo de 3,9 sacudiu o norte do país e volveu xerar pánico entre toda a poboación, mentres continúan os labores de rescate entre os cascallos. Equipos de sanitarios distribúen medicamentos entre os voluntarios que están traballando para recuperar os cadáveres sepultados. Donaciones que nos traen a los puntos de acopio y ellos nos ayudan con ese tipo de cosas, como algodones, alcohol, tapabocas, todo ese tipo de cosas para nosotros dirigirnos a las zonas vulnerables a colocar el medicamento como tal. Aún sigo aquí dando apoyo a las demás personas, a tratar de rescatar a sus difuntos. E o tifón Babi comeza a golpear as illas do sur do Xapón e Taiwán, mentres a China se prepara por o impacto das treboadas. Hai alertas por risco de asolagamentos e corrementos de terra e por iso evacuou 1,7 millóns de persoas. Canceláronse voos e houbo cortes de enerxía. Aquí en Galicia, a estación da Coruña volve hoxe funcionar con normalidade despois de 2 semanas de interrupcións por obras. A reapertura implicou algúns axustes horarios na programación dos trens. Durante estas semanas de obras, Renfe substituiu os servizos ferroviarios por un dispositivo especial de transporte nos que se programaron máis de 1.850 autobuses e 285 taxis para garantir a mobilidade dos viaxeiros. Con todo, esta mañá registráronse algúns atrasos novamente. Que te confunde un poco, que no está el cambio de estación, ahora fuimos hasta allá y tal, y estaba cerrado, así que o sea, se ve que no lo han terminado aún. Se agradece volver a tener el servicio, la verdad. Como o servicio está así máis ou menos, pois ás veces tens que vir en autobús, pola carretera hai paróns, tardas 2 horas e media en chegar aquí, pero bueno, ahora estáse remediando, parece, o asunto. En canto ás comunicacións por estrada, a Xunta está mellorando máis de 400 kilómetros de vías de titularidade autonómica. Nun vídeo difundido a través das redes sociais, o presidente Alfonso Rueda di que conservar e mellorar as estradas para garantir a seguridade dos condutores é unha das prioridades do seu goberno. Explica que a Xunta está investindo este ano 54 millóns de euros na rede das 4 provincias en obras no firme, en correxir curvas, redeseñar interseccións e reforzar a sinalización. Un investimento de 54 millóns de euros para conservarlas, para mantelas en bo estado. Isto nas estradas que dependen da Xunta de Galicia. Oxalá isto se estenda tamén ás estradas que dependen das outras administracións. Facer estradas novas está moi ben, é certo, e hai que facelas, pero mantelas e conservarlas, as que xa existen, tamén é igual de importante. E a Xunta xa voou o 100% das achegas concedidas este ano para a compra de vivenda protexida en centros históricos. A conselleira María Martínez Allegue mantivo esta mañá un encontro en Pontevedra con persoas beneficiarias desta liña de axudas. Alí celebrou o éxito desta iniciativa e confirmou que a Xunta ampliará en 2 millóns de euros o financiamento para atender a demanda da cidadanía. Unha liña de subvenciones que teño que dicir que tivo un gran éxito, sufragada exclusivamente pola Xunta de Galicia, agotamos crédito e por iso, como xa anunciamos, hai unha semana incrementaremos o crédito, 2 millóns de euros máis para chegar a máis solicitantes. Estamos con la ampliación de crédito, ponte que será en julio, así que... Playa, sí puede ser. Sí, me voy a Algarve, al sur de Portugal. Porque quero estar con os netos e tal, e case lle gusta máis a playa, entonces decido máis por esa opción.
pois, dependendo de cal sexa o destino, o peto vaise resentir máis ou menos. Estimacións de gasto para unha familia incluindo aloxamento, transporte, alimentación e tamén lecer. Se van á praia gastarán uns 1.500 euros de media. Os que prefiren contacto máis directo coa natureza, na montaña o custo medio rolda os 1.000. Estáse pondo bastante de moda viaxar fora das nosas fronteiras, que saiban que é o plan máis caro, por riba dos 2.000 euros. O máis barato, uns 600 euros, pois a tranquilidade que nos dá e tamén a desconexión na aldea. Ben, son opcións para todos os gustos. Saímos á rúa para ver onde marchan os galegos de vacacións. Laura Seijo. Moitos xa están contando os días para que comecen as súas vacacións de verán. Algúns optan por ir á praia, outros á montaña, e hai quen incluso prefire pasar tempo cos seus. Sexa como sexa, os prezos varían e moito, compre ter en conta a comida, o ocio, o transporte, e se viaxamos ao estranxeiro podemos atopar cifras que superan os 2.300 euros. Entramos de cheo no verán. Moitos xa foron de vacacións e outros están a piques de iniciar a súa viaxe. E a pregunta é, canto gastamos? No caso de que queiramos ir á praia, a media sitúase por riba dos 1.500 euros. Iso é o que destina cada familia a sufragar os gastos de aloxamento, transporte, comida ou ocio. Son datos da Organización de Consumidores e Usuarios. Se preferimos ir á montaña, o custo rolda os 1.000 euros, e se viaxamos ao estranxeiro, esta cifra duplícase, superando os 2.300 euros por familia. Continúa a tendencia con Canarias, este é un destino que sempre nos encanta aos galegos, queremos o sol asegurado e augas un pouquiño máis quentes que aquí. A praia segue a ser un dos destinos favoritos. Segundo datos da OCU, máis do 30% dos enquisados prefire esta opción. Seguen as saídas ao estranxeiro, co 13%, e por último a aldea, co 10%. Porque quero estar con os netos e tal, e case lle gusta máis a playa, entonces decido máis por esa opción. Na rúa, hai opinións de todo tipo. No, aquí. Teño vivienda aquí. Sí, me voy a Algarve, al sur de Portugal. As dúas cousas. Un pouco de montaña e un pouco de playa, así pode ser. Na outra cara da moeda están os que non van de vacacións, un 27% dos enquisados. Por agora, a pregunta se vai no aire. Son as vacacións un luxo ou unha posibilidade ao alcance de todos? Percorrer a Ribeira Sacra nun tren histórico, iso que se pode facer, nos ofrece o Galaico Expreso. O convoi, restaurado grazas ao Museo do Ferrocarril de Galicia, ofrece rutas turísticas entre Ourense e Monforte dende hoxe e ata o mes de setembro, con 4 frecuencias diarias durante as fins de semana. Ofrecerá máis de 25.000 prazas ao longo do verán, co obxectivo de potenciar un turismo máis sostible. Casas Novas reúne esta fin de semana a elite do salto ecuestre nunha competición que xa é un referente no calendario hípico internacional. Organizar probas destas características supón todo un desafío que implica centos de persoas, e se non vexan. Todas as miradas céntranse na entrega de trofeos da primeira proba da xornada, o concurso internacional de saltos dunha estrela, no que compiten moitas das promesas da hípica mundial. Pero, fora da gran pista central, hai moito esforzo e traballo invisible sen o que nada disto sería posible. Nas cortes, os cabalos reciben todos os cuidados que require un deportista de élite. Si aparecemos por aquí a las 6:30 de la mañana, a 7 de la mañana, hay más movimiento incluso que ahora mismo, porque es cuando, digamos, ya empiezan los cuidados de los caballos, en el que dan de comer a los caballos, les dan un paseo por la mañana, bueno, empiezan los primeros cuidados, digamos, de los caballos y requiere a lo largo del día, es un no parar, es un trabajo, son días, jornadas laborales, digamos, bastante largos, aparte también de los veterinarios que están pendientes de todos para que todo se desarrolle bien. A seguridade e o benestar dos animais é a prioridade absoluta en Casas Novas, un dos centros de referencia no calendario hípico internacional. Un concurso destas características supón un importante reto loxístico que exixe meses de preparación e a implicación de moitos profesionais. Es un no parar, hay equipos de todo tipo, de producción, de marketing, de comunicación, de restauración, involucrados porque cada año intentamos que sea un poquito mejor cada edición que la siguiente, y el próximo invierno, en diciembre, dentro de unos meses, cumpliremos ya 50 ediciones de Casas Novas y por lo tanto, pues bueno, estamos muy ilusionados, ¿no?, por esa cifra.
Nesta edición participan preto de 130 cabalos e ao redor de 70 xinetes e amazonas dunha dúcia de países. Durante 3 días disputaránse 12 probas nas instalacións de Casas Novas, consideradas entre as mellores de Europa. En Ribadeo, hoxe enxalzan o seu pasado nunha celebración que recolle a esencia dos emigrantes retornados que volveron logo de facer fortuna e que deixaron a súa pegada en forma de casas indianas. Máis de 40 actividades conforman un programa que inclúe dende un mercado de produtos de ultramar ata exhibición de baile e tamén de coches clásicos. Nova edición do Ribadeo Indiano, unha festa que enxalza o legado dos emigrantes que regresaron á súa terra para investir nela. É unha reivindicación histórica, queremos aquel pasado facelo presente e poñer en valor a muller, a filantropía, poñer en valor toda a nosa arquitectura indiana, poñer en valor a cultura e, dende logo, Ribadeo Indiano, a celebración do Ribadeo Indiano, evidentemente é cultura viva, é cultura en directo. A Rúa San Roque serve de escenario para o mercado de ultramar. Son 16 postos con artesanía inspirada na época. Visítanos, xente de moitos lugares e, desde logo, creo que é un referente, está sendo un referente actualmente para Ribadeo. Se vende muchísimo, pues sobre todo que la gente viene como para encontrar un recuerdo. Temos velas artesanais, son velas feitas con cera de soja natural. Hai tamén visitas guiadas co personaxe do Vello Pancho. Atopámonos nesta Habana galega que é a rúa, realmente bello barrio, pero rúa de San Roque, onde están todas as arquitecturas americanas. Vivíamos pouquiño aquí porque non tiñamos tempo, ni siquiera para desposarnos, verdad? Traíamos a muller. Está impresionante, cuidada. Preciosa, y es el primer año que vengo y bueno, está empezando el día, así que esperemos que dé para mucho. A celebración inclúe tamén actuacións musicais e exhibicións de coches de época, entre outras actividades dun programa que se prorroga durante toda a fin de semana. Veña, imos agora de Troula cunha das festas con máis tradición de todo o verán, a do San Bieitiño do Lérez. Acabaron xa as misas da mañá, quedan as da tarde e imos ver en directo como está o ambiente aí con Andrea Otero. Pois, David, moita xente e milleiros de devotos pasan hoxe por aquí polo mosteiro para pedirlle a San Bieito nesta romería, unha das máis populares e multitudinarias, ademais declarada de interese turístico de Galicia. Moitos veñen pola misa, moitas están programadas ao longo desta xornada pola mañá e tamén pola tarde para cumprir coas tradicións, pasar por debaixo do altar ou recoller o aceite de San Bieito. Moitos outros veñen simplemente gozar dunha romaría típica galega ou tamén da mexilloada que se está celebrando na praia fluvial daqui de Lérez. Veciños de Pontevedra e visitantes xúntanse este sábado nunha das festas da cidade con máis sona, a do San Bieitiño. É bonito, eu gosto é a primeira vez que nós viemos aqui, acho unha festa igual como nós fazemos en Portugal. Vemos a ensinarlle aquí a miña parella Natalie, que ven desde Canadá, para probar, para ver a romería, como é un pouquiño. Me parece moi bonito, sí. Voy a curar, ¿cómo se llaman? La verruga. La verruga. As misas sucédense desde pola mañá cedo ata a noite. O San Bieitiño ten moitos devotos dispostos a seguir todo o ritual, que inclúe recoller o aceite co que agardan curar as enfermidades da pel, a cambio dun donativo. Mira, agora vou entrar e pasar por debaixo do San Benitiño, que sempre paso, e gracias a Dios, sou moi devota del. Ben, e logo vamos a comer por aí algo. É milagreiro, como di a canción, eu teño vido, son de aquí de Lérez, viño toda a vida, e sempre que lle pido as cousas, sempre me concede. Gústanos escoitar unha misa, e despois andar un pouco por aquí, pola zona, mirar os postos. A romaría celébrase na contorna do mosteiro benedictino e conta coa declaración de festa de interese turístico de Galicia. Grupos de música tradicional animan a xornada que se pechará cunha verbena. Pois cuidado os que vayan ás misas pola tarde, porque nunha hora toda a comunidade vai estar en aviso por tormentas. A provincia da Coruña pode ser das máis afectadas, de feito, aí xa está activada a alerta laranxa. Demetrio Morenza.
Sí, a situación, segundo as previsións, vai complicarse ao longo destas próximas horas. Teremos esa sensación de bochorno, o vento que irá en aumento e esas treboadas que poden descargar con tormentas e con pedrazo. Así que agora mesmo, como decías, é activada esa alerta laranxa que vai afectar a toda a provincia da Coruña. Arrancarán dende o centro da provincia, segundo as previsións, que se estenderán cara ao norte e tamén cara á zona da provincia de Pontevedra. Esa é unha alerta a laranxa por treboadas, pero que tamén é activo unha alerta amarela, en este caso por temperaturas que afectan a provincia de Ourense e tamén nas zonas da provincia de Lugo. Grazas, Demetrio. Pois as fortes tormentas tamén están moi ligadas ás altas temperaturas que está rexistrando a auga do mar. En xuño estivo por riba dos 20 graus, chama a atención o sobrequecemento, podémolo ver aquí perfectamente en vermello no mapa do mar Mediterráneo. Isto tradúcese en máis noites tropicais, treboadas máis fortes e consecuencias nos ecosistemas mariños. Galicia, xa o poden ver tamén, non escapa desta realidade, porque o Océano Atlántico tamén registrou temperaturas de récord. Raquel Gandoi. As medicións das diferentes plataformas do Observatorio Costeiro de Galicia, é dicir, Intecmar, Cecmar e Meteo Galicia non engañan. As subas das temperaturas do noso mar, 22 graus e medio se mediu en Rande en xuño, trarán no curto prazo consecuencias de alcance. Unha atmósfera e un mar máis quentes e unha maior evaporación das augas eleva o risco das precipitacións torrenciais, das inundacións, das danas. E en Galicia, como parte do planeta, estamos expostos a esta nova realidade inexplorada, pero temos, segundo nos acaban de contar esta mañá dende o Intecmar, un pequeno escudo que é o afloramento mariño, unha renovación dos nutrientes e un enfriamento das augas das rías, das augas máis profundas, grazas ao vento do norte. Por iso, en xuño, en plena vaga de calor, a auga estaba nas rías baixas a 17 graus, é dicir, moi fría. Nun desos pilares de Rande, no dos Duques de Alba, hai un medidor que marcou en xuño 22,5 graus. Hoxe está a 20. Na semana da primeira vaga de calor de xuño, a auga chegou aos 15 polo chamado afloramento costeiro vinculado aos ventos do norte. A auga xélida, aos 400 metros de profundidade, aflora, enfría e enriquece a superficie atlántica. Nós sí que tamén estamos elevando a nosa temperatura, pero que, por así decirlo, esteamos un poquinho máis protegidos que outras zonas, como por exemplo o que sería o Cantábrico ou o Mediterráneo. A nivel global non se sabe se ese afloramento agora mesmo, hai artigos que din que vai ir a máis, hai artigos que din que vai ir a menos, entón, bueno, estamos aí agora mesmo un pouco a ver o que pasa. Estamos dentro dese, como dixeches antes, viaxe inexplorado aínda, non? O sistema Copérnicus cuantifica a suba media da temperatura da auga dos mares e dos océanos en medio grao en 30 anos. Segundo a ciencia, unha gran suba que terá consecuencias que xa se está tendo. A consecuencia máis clara é que todos os eventos tipo furacáns, ciclóns, estas borrascas que se alimentan moitas veces da temperatura da auga do mar, do calor almacenado que se reflexa como un aumento de temperatura na auga do mar, van a ser máis virulentos. Se o mar ten máis enerxía que nós vemos como un aumento de temperatura, pois ao final eses fenómenos van ser moito máis virulentos, van a ser moito máis extremos. Hoxe en día, con sistemas de medición e sobre todo de observación máis finos e axustados, e que combinan os datos dos océanos cos da atmósfera, os científicos saben que o quecemento dos mares está indo máis rápido do que eles mesmos pronosticaron hai 25 anos. A piques de chegar ás 3 da tarde, recuperamos neste intre información sobre o incendio en Almería, no concello de Los Gallardos. Ímonos a tele en directo para ver cal é a situación arestora. Nuño, contanos. Pois David, a última hora continúa, como avanzábamos antes, sobre esa labor dos 500 efectivos que actúan en terra e os máis de 20 medios aéreos que traballan tamén sobre ese flanco noroeste do incendio iniciado en Los Gallardos para tratar de limitar o avance das lapas. Como dicíamos, o conselleiro de Seguridade e Emerxencias de Andalucía, Antonio Sanz, anunciaba a inicios da xornada de hoxe que se abría esa ventana de oportunidade ata as 4 desta tarde para tratar de atacar as lapas e non só defenderse do seu avance. Polo momento, a temperatura continúa sendo alta e subindo a medida que van avanzando as horas e empeza a levantarse, como podedes apreciar, algo de vento. A loita contra o lume continuaba esta noite sen descanso. Máis de 500 efectivos por terra intentaban conter o avance das lapas. O traballo dos equipos de extinción permitía reabrir o tráfico de madrugada ás 7. A mellora das condicións meteorolóxicas abre a posibilidade de atacar por primeira vez o lume. Hasta ahora nos habían simplemente permitido trabajar en defensa. Tenemos viento muy débil, 2 kilómetros por hora,
una humedad relativa en torno al 50% y por tanto es la primera vez que se nos abre una ventana de oportunidad, ¿no? Un incendio que deixa máis de 1.400 persoas desaloxadas. Que no se respiraba en condiciones. Y entonces no hemos venido y nada más que venirnos nosotros, pues ya estaba allí el fuego. Hemos tenido que dormir esta noche en el hospital, mi compañera y yo, y esta mañana hemos venido aquí. Hola, buenas noches. No se preocupe, estoy con su hermana, que estamos aquí tranquilas. Son voluntarios da Cruz Vermella intentando calmar os familiares e axudar as víctimas do lume que deixaron atrás todos sen saber que van a topar. Algunas personas apoyo sanitario que se les está prestando, pero el apoyo emocional que van a necesitar ahora y en los próximos días hasta que olviden un poco la pesadilla que están viviendo. Por agora son 12 os falecidos. Este era o momento no que as mostras biolóxicas chegaban a Madrid para intentar avanzar na súa identificación. Hai 23 persoas sen localizar, aínda que só 7 denuncias por desaparición. Posible que muchas de esas 7 personas cuya desaparición está denunciada coincidan con los 12 fallecidos que todavía no han sido identificados. Os feridos máis graves permanecen no Hospital Virgen del Rocío de Sevilla. Pois continuaremos pendentes da evolución deste incendio en Almería. Agora aquí o que nos toca a nós é ir cos compañeiros do Tarde Piaches para saber que teñen preparados para hoxe. Moi boa, Silvia. Moi boas tardes, un sábado máis na vosa compañía. Bueno, pois hoxe o programa de verdade vai ter moita chicha, pero vai ser moi estético, porque imos falar de iso que está tan candente, non, na sociedade, os retoques estéticos, as cirurxías plásticas e tamén a medicina estética, cousas que ás veces non temos moi claro e non diferenciamos. Así que convido a todos os que están na casa de que participen no noso faladoiro e, por suposto, unha entrevista a Guillermo Carracedo, que quen é? Un auténtico campeón. Non o perdan. Hoxe, ás 4 da tarde, comenzamos en Tarde Piaches. Grazas, Silvia. Estaremos pendentes. Moitísimas grazas a todos por acompañarnos e agora, xa saben, chegan os deportes con ese partido de España. Xa todo o mundo sabe como rematou, que vai xogar as semifinais fronte a Francia, Irene. Sí, un partido de semifinais que vai ser o vindeiro martes. España desfíxose nos cuartos de final de Bélxica por 2-1, de novo cun gol decisivo de Merino que acababa de sair o terreo de xogo. Uns minutos estamos co resumo do encontro e coas voces dos protagonistas.